O texto bíblico de hoxe é João capítulo 14, versículos de 1 a 6. Jesús está se despedindo dos apóstolos na última ceia e diz para eles: Non se perturbe seu coração. Teñan fe en Deus e tamén en min. Na casa do meu Pai ten muitas moradas. Eu vou preparar un lugar para vós e depois voltarei e levarei vocês conmigo. E para onde eu vou, ya saben o camiño. Tomé diz para Jesús: Señor, non sabemos onde vai, como podemos saber o camiño? Jesús responde: Eu sou o camiño, a verdade e a vida. Ninguén vai ao Pai senón por min. Non se perturbe seu corazón. Os apóstolos estaban tristes, preocupados, porque con a partida de Jesús non sabían que acontecería con eles. Jesús, para acalmalos, lles dice que ele vai preparar un lugar no céu para eles. Para nós, Jesús fala a mesma coisa. Si nós estamos preocupados, ele quer nos dar tranquilidade, garantíndonos que depois desta vida, ás veces sofrida, nós temos a paz eterna no céu. Porén, tal vez para algúns esta afirmación de Jesús non sexa suficiente, porque poden pensar: e durante esta vida, até chegar á vida eterna, como eu poso me virar? E aquí Jesús dá unha explicación que creo que a todos nos ayuda para acalmar nosas preocupações e nosos problemas. Ele diz para os apóstolos e diz tamén para nós: Eu sou o camiño, a verdade e a vida. Ou sexa, para chegar ao céu, e eu diría tamén para ter tranquilidade aquí na terra, precisamos apegarnos a Jesús. Precisamos escoller Ele como o camiño a través do cual vamos percorrendo esta vida. Jesús nos leva a través dele mesmo, de súa doutrina, de súa persoa, até a verdade, até a vida e, por tanto, tamén até a paz do corazón. Como acontece iso? Como podemos experimentar que Jesús é realmente un camiño de paz, de vida, de verdade? Nós temos moitas dúbidas e esas dúbidas son un dos motivos pelos quais estamos preocupados. Dúbidas sobre quen somos nós, de onde viemos e para onde vamos, dúbidas sobre o mundo, de onde que vén este mundo, como terminará, dúbidas sobre o futuro. Quen nos garante que depois desta vida existe outra? Dúbidas sobre Deus. Existe realmente Deus? E todas estas dúbidas existenciais nos perturban. Jesús é a verdade que soluciona, resolve nosas dúbidas. E non é porque ele dé resposta a todas nosas preguntas, a todas nosas questões. Evidentemente, ele non vai resolvendo cada unha de nosas dúbidas. Porén, cando a xente confía nele e se entrega a ele, todas esas dúbidas se disolven. Se disolven por qué? Porque ya non nos preocupamos tanto de saber todo isto que estaba dicendo sobre o mundo, sobre nós, sobre a vida eterna, sobre o futuro. Digamos que nosas preocupações intelectuais, nosas dúbidas, nos as entregamos a Jesús. Nós confiamos nele, en súa persoa. E ele diz que é a verdade, quer dizer, tudo o que ele nos falou. É verdade. E eu confío nele, e eu acredito nele, e mesmo non entendendo algunhas coisas, eu confío nele. Miñas dúbidas desaparecen e desa maneira eu recupero a tranquilidade. Miñas dúbidas xa non me preocupan. Jesús tamén se ofrece a sí mesmo como a vida. Ten moitas coisas que nos tiran o ánimo para viver, a alegría de viver, nosos medos, angustias, preocupações, problemas, inseguranzas. Tudo isto nos tira esa vontade de viver. Quen acredita en Jesús, quen confía en Jesús, tamén entrega para ele todas estas sensações negativas que a xente vive e con Jesús recuperamos, resgatamos a vontade de viver, o ánimo para viver. Podemos dicer que quen acredita en Jesús, quen confía nele, quen se entrega a ele, vence seus medos, inseguranzas, angustias, tristezas. Non é que isto sexa mágico, non estou dicendo iso. Algúns poden pensar que é tudo de un día para o outro, eu entrego para Jesús e ya tudo se resolve en miña vida. Non é por aí. Evidentemente que tudo isto que estou falando é un proceso. Na medida en que eu vou realmente entregando miña vida a Jesús, confiando nele, confiando en seu amor, ele me tira de todas as preocupações, problemas, angustias, medos e inseguranzas que eu vivo. Porque tendo a Jesús, tendo paz, temos paz interior. Con Jesús, non dubide, a vida volta con forza para você. E eses desánimos e tristezas somen de túa vida. Hoxe vamos confiar cada vez máis en Jesús, entregando para Ele tudo o que nos preocupa, tudo o que nos perturba, con a confianza de que Ele nos ama, nos acolle como somos e nos dá a paz e a tranquilidade. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.